Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos adiante ca información nesta xornada de mércores, día 4 do mes de febreiro, na radio, na televisión de Cerceda e por internet, se queren, na nosa canle de YouTube, TV Cerceda. Falámoslle hoxe do que haberá a fin de semana, venres, sábado, domingo, hai contacontos e teatro, saberemos cando e como. Falaremos tamén do Colexio Cruce, que xa se confirma que a primeira quincena de abril vai a comenzar os traballos de renovación da cuberta. Falaremos do Antroido, tanto veciñal en Cerceda como que organiza o Concello. Falaremos do DNI, que se pode renovar o vindeiro luns aquí en Cerceda, e tamén de que sigue aberto o plazo, aínda quedan plazas para o partido de baloncesto para a rapazada de Cerceda, que terá lugar na Coruña o día 20. Falaremos da Vía Verde, porque hoxe tiña lugar unha mesa redonda sobre o futuro e, sobre todo, a sostenibilidade e a repercusión que pode ter no comercio, na hostelería, etc., nos concellos polos que pasa. Falaremos deso como do programa de promoción da saúde, de unha laconada que organiza a Comisión de Festas de Queixas e das probas para a obtención da ESO para maiores de 18 anos que teñen o plazo aberto. Tamén falaremos de a parroquia de Encrobas, que sigue estando como zona tampón da polilla da Pataca. En canto tempo para mañán, as previsións son de novo de que seguiremos coa influencia de borrascas, que seguiremos tendo precipitacións e temperaturas frescas. Como decíamos ao principio, este venres, sábado e domingo teñen unha cita co contacontos e con teatro. En concreto, este venres, día 6, o Concello de Cerceda vai a facer para os máis pequenos da casa organizar un contacontos a partir das 5:30 da tarde na Biblioteca Municipal de Cerceda. Un contacontos que tiña que haber sido xa fai 2 semanas, pero por mor das inclemencias do tempo se suspendeu. E será este venres, día 6, vaise a facer un contacontos para os máis pequenos da casa. A viaxe de nano, así se chama, con Raquel Queizás. Eso será este venres, a partir das 5:30 na Biblioteca Municipal de Cerceda, de xeito gratuito. Este sábado, día 7, no Auditorio Municipal de Cerceda, a partir das 8 da tarde, haberá unha obra de teatro para público adulto. A compañía de teatro Código Azul representa Tolóptica. Tolóptica é unha obra na que se preguntan se hai algo máis importante que a familia, cos amigos ou co amor. E sí, iso é, segundo din, o traballo. Con ese leitmotiv, Tolóptica explora a percepción contemporánea do traballo como elemento central na sociedade e como pode chegar a deformar o noso concepto de identidade e de realidade. Esta obra convida ao público a reflexionar sobre as demandas da competitividade, a autoexixencia e a hiperactividade e os seus efectos na saúde psicolóxica, física e ideolóxica. Eso será o sábado. Lembren, a partir das 8, de xeito gratuito, no Auditorio Municipal de Cerceda. E o domingo, este domingo, día 8, ás 12 do mediodía, no Auditorio Municipal de Cerceda, hai teatro para toda a familia, teatro familiar. Palabras Perdidas, da compañía Inventi Teatro. Palabras Perdidas é un espectáculo de teatro versátil que fai unha proposta para animar a falar galego de un xeito divertido, dinámico e moderno e que pon en valor o idioma, os ditos e as historias de Galicia. As familias que asistan aprenderán a nomear en galego conceptos sinxelos como os números, as cores ou os hábitos cotiás. Con todo, tamén coñecerán palabras que se atopan máis escondidas. Tamén de xeito gratuito, o domingo ás 12 do mediodía, teatro para todos. Mais temas, o Colexio Cruce vai a renovar a cuberta a partir de abril. A Xunta de Galicia, que é a que se vai a encargar de facelo, a Xunta de Galicia comunicou na xornada de onte ao Concello de Cerceda que as obras de renovación da cuberta do centro escolar comenzarán na primeira quincena do mes de
a abril deste ano 2026. Se invirte nesta actuación máis de medio millón de euros. A Xunta recibiu as ofertas de 8 empresas para executar a obra de cambio de cuberta no Colexo Cruce de Cerceda, unha actuación que saliu a licitación por máis de medio millón de euros. O obxectivo da intervención é, en este caso, a de cambiar a parte das cubertas que aínda non foron renovadas. En total son 2.135 metros cadrados, ou igual que se fixo coas partes nas que xa se actuou. Se empleará panel sándwich de 30 milímetros de espesor colocados sobre unha estrutura metálica de pórticos e correas apoiadas sobre forxado existente, con aillamento baixo cuberta de poliestileno. Ademais, se vai a modificar algunhas das cubertas pasando a ser de 2 augas, aínda que respetando, en calquera caso, a pendiente existente. Dende a Xunta apuntan que se colocarán asimismo canalóns e baixantes novas, pero a noticia é esa, a que na primeira quincena de abril se vai a facer esa importante obra no Colexo Cruce de Cerceda. Xa falamos do Antroido, que se está aproximando o Antroido, a festa do Antroido será xa en breve, en apenas 2 semanas. E o Concello de Cerceda organiza, como ven sendo habitual nos últimos anos, o martes de Antroido, o martes 17, unha festa infantil e juvenil no pabellón municipal de Cerceda a partir das 4 da tarde e ata as 8. Como sempre, haberá todo tipo de hinchables, atraccións para os presentes e tamén chocolatada para todos. O Antroido veciñal de Cerceda será outro dos atractivos nesta época do Antroido, donde a Asociación Cultural Lucerna volve a organizar o Antroido veciñal en Cerceda. Será a saída do Choqueiro o sábado 14 de febreiro e finalmente a festa será o sábado 21 de febreiro a partir das 5 no campo da feira de Cerceda. A temática será Cerceda Fashion Week by Zaragoza. Contan coa colaboración dos veciños e comerciantes de Cerceda e tamén co propio Concello de Cerceda. Falamos agora do DNI. Se vostede está pendente de renovar o DNI, que sepa que pode facelo aquí en Cerceda, porque este próximo luns, o luns que ven, día 9, os axentes da Policía Nacional virán coa súa unidade móvil a Cerceda para facer o trámite de renovación do DNI ou do pasaporte. Si queren, poden pedir cita previa ou cita para ese día nas dependencias da Policía Local, na planta baixa da Casa do Concello. Luns, día 9, luns que ven, se pode renovar o DNI en Cerceda. E a próxima visita que se fará para renovar o DNI será o 14 de abril. Lembramos tamén que o Concello de Cerceda, en colaboración co equipo Básquet Coruña, invita a xóvenes de ata 18 anos de Cerceda para ver o partido de baloncesto o venres 20 de febreiro entre o Básquet Coruña e o Estudiantes. Ambos están na segunda categoría do baloncesto nacional, pero pretenden voltar a estar na máxima categoría. O Estudiantes, un histórico do baloncesto español, contra un Básquet Coruña que o ano pasado estaba na ACB, que baixou e que pretende volver a recuperar esa categoría. O partido será o venres 20 de febreiro ás 9 menos cuarto no Coliseum da Coruña. As inscripcións están abertas, as plazas son limitadas. Poden inscribirse a través dun enlace web que atoparán na web do Concello ou nas súas redes sociais. Se teñen algunha dúbida, poden chamar o teléfono 981 68 50 01. Agora falámosles da Vía Verde, que lembren, comunica o noso Concello con Oroso, están en obras ata Santiago de Compostela, aproveitando a antigua vía do tren e que se puxo en marcha e se pretende seguir poñendo en valor para que, ademais, xere ao seu arredor moitos beneficios. Hoxe tivo lugar no Viveiro de Empresas de Cerceda unha mesa redonda sobre a implantación da economía circular a través da Vía Verde. Estiveron presentes representantes dos diferentes concellos polos que transcurre, representantes do Concello de Cerceda, estaba o propio alcalde de Tordolla, pero tamén había representantes de xeito telemático de concellos como
de Santiago Oroso e Cétima. Se expuxeron ali conclusións dos estudios feitos ata agora para tentar de sacarlle rendimento a Vía Verde de todos os aspectos e tamén se aceptaron suxestións. O acto foi organizado pola Diputación da Coruña e nos estivemos ali e escoitamos o que nos explicaba do mismo Óscar Blanco, que é representante de a empresa Hidria, que ali estaba pois precisamente como asesor falándonos desa charla. Estamos a traballar dentro dun plan de sostenibilidade turística que está promovendo a Deputación da Coruña, un proxecto que ten que ver co fomento da economía circular ao redor da Vía Verde e en particular ao redor do turismo e con digamos, un componente forte ao redor de gastronomía. Hoxe o evento de hoxe está dirixido a presentar as conclusións dunha diagnose que fixemos no territorio, fixemos unha serie de entrevistas, unha serie de investigacións que teñen que ver con todo o tema da economía circular e cal é a situación actual das empresas do territorio. Hoxe vimos a presentar as principais conclusións e a idea é que a xente que vai asistir hoxe poda facer as súas aportacións para completar esa diagnose. Tamén imos a presentar un par de eventos que imos realizar que teñen que ver co fomento da economía circular. Aquí un deles será a finais de febreiro, outro a comezos de marzo, que a idea de tamén poñer o noso graniño de area para que a economía circular ao redor do turismo mellore nas empresas turísticas pero a idea é dar a coñecer experiencias exitosas no ámbito da economía circular e tamén facer unha experiencia que teña que ver coa gastronomía, un show cooking, cunha serie de recomendacións, sobre todo neste caso dirixidos á restauración para mellorar as prácticas no que teñen que ver con componentes como o uso de produtos de quilómetro cero, reciclaxe, etc. As conclusións que queda un camiño importante por facer, sí que hai empresas, identificamos tamén boas prácticas no territorio, claro que sí, pero pensamos que todavía hai un campo importante de mellor, un percorrido no que temos que, non só este territorio, senón outros territorios tamén a nivel galego no que temos que avanzar nos vindeiros anos. Mais temas, a Comisión de Festas da Parroquia de Queixas organiza a primeira laconada de Queixas. A Comisión de Festas, como decimos, da Parroquia de Queixas organiza a primeira laconada veciñal de Queixas, que será o vindeiro 28 deste mes de febreiro a partir das 2 da tarde no campo da Festa da Veleira. Precisamente haberá, ou mellor dito, previamente, haberá sesión vermú a 1 da tarde e despois haberá baile a partir das 8 co dúo Reflejos. O menú será a base de cocido, viño, agua, refrescos, café e chupitos. Os tickets están dispoñibles no bar Pallas e no bar da Estación, tamén no bar Morriña ou na cervexería o Parque ata o día 22 de febreiro. Precios para adultos de 35 euros e para a rapazada de 15 euros. Haberá carpa climatizada. Seguimos con máis temas, falamos das probas da obtención da ESO para maiores de 18 anos. A Consellería de Educación ven de convocar as probas para a obtención do título de graduado en ESO para maiores de 18 anos para as convocatorias de marzo e de xuño. O prazo de matriculación, en este caso, para os exámenes para o exame de marzo, que será o 27 de marzo, está aberto hasta este venres, 6 de febreiro. Ese sería o último día. E para os exámenes do 5 de xuño, o plazo abriría do 7 ao 17 de abril. Poden presentar a solicitude no Instituto Eduardo Pondal da Coruña ou no Instituto San Clemente de Santiago, que son os que máis preto quedan de Cerceda. De todos os xeitos, se queren ter máis información ou que lle axuden a tramitalo, poden chamar o teléfono de Servicios Sociais, ou mellor dito, o teléfono do Concello 981 68 5001 e poñerse ca Oficina de Promoción e Emprego de Cerceda que dirixe Belén Viqueira. A parroquia de Encrobas vai a seguir un pouco máis como zona tampón na Polilla da Pataca. A Consellería de Medio Rural publicou a semana pasada no Diario Oficial de Galicia a actualización da zona demarcada pola polilla guatemalteca da Pataca
que en xeral levántalle a varias parroquias xa de Galicia esa zona tampón, pero neste seguimento amosan evidentemente un avance significativo na contención previa a unha posible erradicación desta polilla da pataca, pero a parroquia de Encrobas aínda se mantén como zona tampón, aínda que non se detectou presencia deste organismo nocivo en varias zonas demarcadas. Aínda non é posible o levantamento porque teñen que pasar 2 anos sin detencións. Polo que é preciso, en a parroquia de Encrobas, é preciso aínda manter as medidas vixentes que en este caso consisten en que poden seguir poñendo e plantando, cultivando patacas como sempre, pero con obligación de comunicar á Xunta as parcelas nas que se leva a cabo e a cantidade, un trámite que se pode realizar no propio Concello de Cerceda. En canto tempo vamos a falarlles de que mañán seguiremos con unha xornada con influencia de borrascas. En este caso, a borrasca Leonardo, que está situada no oeste de Irlanda e que vai a deixar moita inestabilidade atmosférica enviando unha fronte fría activa nas primeiras horas que pasará por toda Galicia. Así, mañán agardaremos ceus anubrados con chuvias persistentes con intensidade localmente forte pola mañán. Mismo poden vir acompañadas de aparato eléctrico ou sarabia. Con chubascos pola tarde. A cota de neve vai a baixar ao final do día ata os 1000 metros, as temperaturas mínimas experimentarán un lixeiro ascenso e os valores máximos non terán cambios. Os ventos sopran de suroeste fortes en xeral con refachos de moi fortes no litoral e nas zonas altas. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís, e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.